A denominación de orixe Rías Baixas dá por pechada a campaña deste ano tras colleitar 32.400.000 kilos de uva. Con esta baixada do 16% de volume respecto do ano pasado, calcúlase que se poderán elaborar 22 millóns de litros de viño. Que tal, saúdos? Dende o sector non saben se esa cantidade, eses 22 millóns de litros de viño, serán suficientes para cubrir a demanda. Dentro duns minutos falamos do sector vitivinícola. Antes, titulares. Arranca a campaña do bou de vara en Rianxo con mellores resultados dos agardados. Ademais da cantidade, hai que destacar o alto prezo das capturas en lonxa. Representantes do municipio portugués de Matosiño reúnense co Concello Vilagarcían para explicarlles o seu modelo de implantación da Axenda da ONU 2030. Deste xeito, Vilagarcía inicia o seu proxecto para adaptarse aos obxectivos das Nacións Unidas. O PSDG de Ribeira demanda a necesidade de contar cunha autoridade portuaria propia. Os socialistas entenden que se trata do porto de interese xeral máis importante de Galicia. Ribeira acollerá unha feira do automóvil a vindeira fin de semana. O obxectivo é promover as vendas de vehículos híbridos e eléctricos. O talento dos alumnos do Instituto Francisco Soria de Cambados queda de novo demostrado. Esta mañá entregaronse os premios da segunda edición do concurso Mar de Letras. Pois arrancamos as novas falando de narcotráfico. O Fondo de Bens Comisados ao Narcotráfico vai recadar máis de 2,5 millóns de euros pola venda de diferentes inmobles situados na provincia de Pontevedra. 1 millón de euros correspóndese con propiedades incautadas ao entorno de Marcial Dorado e o cambadés Manuel Abal Feijó, coñecido como Patoco. Entre esas posesións figuran terreos na Illa da Arousa, un hotel en Porto Novo e a mítica discoteca Pirámide de Sanxenxo. En total, poxáronse máis de 40 inmobles repartidos por toda España. Todas esas propiedades foron incautadas a raíz dunha investigación patrimonial iniciada no 2010 e que desencadeou logo a Operación Tabaina. E a Sala do Civil e Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vén de desestimar o recurso presentado por un veciño de Rianxo que resultou condenado a 6 anos de cárcere por trasladar en outubro de 2018 3 kilos de cocaína dende a capital Barbanza ata a Coruña. O acusado foi interceptado pola Garda Civil cando conducía un vehículo polo barrio coruñés de Feáns. Os axentes localizaron a droga oculta baixo a carcasa do salpicadeiro do coche. A cocaína comisada tería un prezo de venda duns 300 euros, segundo consta na sentenza. O alto tribunal confirma así a resolución da Audiencia Provincial da Coruña rexeitando a demanda do condenado que pedía que se tiveran en conta as atenuantes de confesión tardía e drogadicción. Cambiamos radicalmente de asunto. O Bipartito de Cambados reparte as áreas que no anterior mandato estaban en mans do Bloque Nacionalista Galego. Logo de que os nacionalistas descartasen entrar no goberno, a propia alcaldesa asume as áreas de Educación e Mar. A edil Cruz Leiro queda con Medio Ambiente e o tenente de alcaldía, Tino Cordal, faise con Cultura. Hoxe, nun acto no Francisco Sorei, estreábase como responsable desa área. Este é o primeiro acto no que asumo tamén as competencias de cultura no Concello de Cambados, que para min, dende logo, unha área que tiña moitas ganas de asumir, porque sou unha persoa moi inquieta culturalmente falando e porque ademais desenvolveme, pois, digamos, nun campo que é o campo universitario onde fai máis de 15 anos onde desenvolvo a miña actividade profesional, non? O Bipartito cambadés non repartiu antes as áreas do BNG coa intención, segundo dicían, de facilitar que os nacionalistas entrasen no Executivo. Ante a negativa do bloque a crear un tripartito, o goberno de PSOE e Somos Cambados anunciou o reparto das áreas que aínda estaban pendentes de atribuir. A alcaldesa, ademais das competencias en emprego, igualdade ou participación cidadá, queda con Mar e Ensino, no anterior mandato en mans dos nacionalistas. Outra socialista, a concelleira Cruz Leiro, asume a área de Medio Ambiente. Xa era responsable de réxime interior e persoal. Por último, como acabamos de ver, o líder de Somos Cambados, Tino Cordal, asume Cultura. No seu poder tiña xa Sanidade, Terceira Idade ou Seguridade Cidadá. Máis actualidade, a campaña do bou de vara arranca en Rianxo con mellores resultados dos agardados. De momento, abonda a volandeira, que ven acompañada ademais de altas cotizacións. Aínda que nada ten que ver este inicio de campaña co do pasado ano, o certo é que o arranque do bou de vara superou as pesimistas expectativas. Os mariscadores de Rianxo constataron esta semana a presenza de volandeira e de choco, especies que alcanzan ademais moi boa cotización. A campaña arrancou mellor do que se esperaba, porque falábamos de que non había moita volandeira, e os barcos a día de hoxe están collendo o cupo
A parte están collendo algún chopo tamén, vese que o principio de campaña é un pouquiño mellor do que se esperaba, a verdad. Cantidade non é que é moita, hai bastante menos que o ano pasado porque irían os barcos, pero que, bueno, os primeiros días sabes como é, que sempre se colle os cupos, esperemos que sempre apareza algunha zona nova ou que se vai acollendo hasta Navidades, polo menos. Os precios, a verdade, que están acompañando na volandeira. Onte, por exemplo, chegou a última quedou en 2,50, a da fábrica, que foi un precio moi bo. O chopo tamén está aguantando un precio, está indo último sobre 7,50, 7, é verdade que non hai queixa en eso por hora. De momento vanse collendo os topes, pero é cedo aínda para facer balance, polo que dende a confraría son cautelosos á hora de falar da evolución da campaña. Sí, a ver, isto hai que esperar a pasar un par de semanas e a ver o que hai. Ao principio de campaña é normal que se collen os cupos, ainda que haya pouca, vanse collendo pouco a pouco, pero o mellor é esperar e ser cautos á hora de falar de que hai, cando ao mellor dentro de 2 semanas ao mellor despois os barcos hai que costa moito traballo collelas ou incluso nas collen. Agardan que nas próximas semanas se manteñan as capturas, especialmente de cara ao Nadal. E boas previsións no sector do mar ante a nova campaña da Centola. A conselleira do Mar pide aos traballadores que pesquen con cabeza e vendan, dixo, con corazón. Bueno, as previsións son boas, sabemos que a Centola é o rei do marisco e eu creo que xa está todo o sector preparando os aparellos para lanzarse a isto. O único que lle pido ao sector é seguir traballando con responsabilidade, sendo conscientes de que temos unhas rías magníficas, cunhos produtos magníficos e que o que temos que facer é pescar con cabeciña e vender con moito corazón. Bueno, pois seguimos coa actualidade do mar. A conserveira Dardo de Vilanova celebrou hoxe o seu 50 aniversario. O acto acudiu a conselleira do Mar, así como os representantes do goberno local, do goberno de Vilanova. A empresa festexa media século de vida, sacando ao mercado unha nova marca en homenaxe ás mulleres que traballaron no sector. A empresa conserveira Dardo cumpre 50 anos, medio século dedicado ao sector do mar no ámbito das conservas. Para celebralo, a conselleira e directora xeral do mar, así como membros do goberno de Vilanova, achegáronse as instalacións da firma en Caleiro. Rosa Quintana felicitou a compañía e asinalou como un exemplo de combinación entre tradición e innovación. É unha empresa que debemos de tomar como exemplo, donde é perfectamente compatible conservar a tradición do que sempre se fixo ben en Galicia, sin olvidar a innovación. Entón, bueno, pois eu quero felicitalos, desexarlle que sigan por esta línea, que sigan sindo exemplo, que sigan apostando por innovarse, por modernizarse e por tamén cada vez máis estar en máis mercados presente. A conselleira tamén destacou o carácter familiar da empresa. 50 anos despois de iniciar a actividade, as instalacións seguen en Vilanova con traballadores da zona. Conservando o empleo na zona, podes falar cas traballadoras todas que están encantadas e son, a mitad delas levan casi tantos anos traballando na mesma empresa como os propios anos da empresa. Eu veño de quedar impresionada ca calidade coa que traballan, os produtos magníficos que temos nas nosas rías. Dardo é unha empresa familiar que foi pasando de xeración en xeración. Na actualidade conta con 100 traballadores. A compañía mira ao futuro coa idea de continuar traballando coa xente da zona e levando o nome de Galicia por todo o mundo. Seguir medrando e poder levar os produtos por todo o mercado nacional e, por suposto, o resto, o noso principal mercado é España e Europa. Estamos encantados de levar o nombre de Galicia polo mundo e apostando, bueno, por todos os produtos galegos que nos encanta, o mixilón, a meixa, o berberecho, a navalla. Para celebrar estes 50 anos, a empresa tamén lanza unha nova marca, o Legado de Lola, unha homenaxe a todas as mulleres que traballaron no sector do mar. Pois quixemos facer a nosa cofundadora, Lola, pois ese homenaxe extensible a todas as mulleres que levan traballando 50 anos con nós, que algunhas moitas xa se xubilaron, outras xa pois non están. O aniversario non foi exclusivo para os políticos e a xerencia da empresa. As traballadoras tamén puideron gozar do festexo, o que demostra a proximidade e a importancia para Dardo das súas traballadoras. Indignación entre as nais e os pais da Escola Infantil de Carril polo traslado de 2 mestras a outro centro. O Consorcio Galego de Igualdade e Benestar trasladou unas a outra Galiña Azul. As familias afectadas exixenlle á Xunta que as 2 docentes regresen á gardería Vila García. Hai 2 semanas enviaron xa un escrito, pero non obtiveron resposta. Ante este silencio, incluso barallan xa a posibilidade de organizar movilizacións. O Consorcio decidiu prescindir desas 2 mestras pola mingua nas matriculacións de bebés de 0
0 a 1 ano. Nestes intres só hai 3, pero prevese, segundo din os pais e as nais, que sexan máis ao longo do curso, xa que polo momento só se puideron anotar os que naceron a comezos de ano. O Executivo boirense investiga a procedencia dun vertido que afectaba estes días a praia de Subquintáns na parroquia de Abanqueiro. Non é a primeira vez que se produce. Nesta ocasión, o areal tinguiuse dunha especie de graxa de cor branca que alarmou a veciñanza da zona. Dase a circunstancia de que nas inmediacións existen varios viveiros de bivalvo que poderían verse afectados. Ante esta situación, o Concello xa abriu unha investigación para determinar a súa posible orixe e tratar de buscarlle unha solución, ao constituir un serio perigo tanto para a flora como para a fauna do lugar. Fontes municipais confirman tamén que lle teñen solicitado informes tanto a Augas de Galicia como a propia Consellería do Mar para coñecer con exactitude o que está acontecendo ali. Representantes do municipio portugués de Matosiño reúnense en Vilagarcía con membros do Executivo local para explicarlles o seu modelo de implantación da Axenda da ONU 2030. Con esta reunión, o Concello vilagarcián inicia o seu proxecto para adaptarse aos obxectivos das Nacións Unidas. A xuntanza serviu tamén para que ambas vilas irmanadas recuperen o contacto e planeen xa novas colaboracións no futuro. O Concello de Vilagarcía está comprometido para cumprir cos obxectivos da Axenda da ONU 2030 de Desenvolvemento Sostible. Para elo, o Goberno local, coa colaboración da Xunta de Galicia e o Fondo Galego de Cooperación, reuníronse con representantes do municipio portugués de Matosiños. A reunión serviu aos vilagarciáns para coñecer o modelo que desenvolven na Cámara da Vila Portuguesa. Precisamente foi aprender deste modelo que están implantando na Cámara de Matosiños. Para nós foi toda unha experiencia super gratificante, porque ademais, foi dun xeito moi didáctico, moi participativo, moi dinámico, incluso moi divertido en ocasións, porque a través da práctica realmente como mellor se transmite a información. Isto pon inicio ao obxectivo, neste caso, do Concello de Vilagarcía, que implantar tamén implantar a Axenda 2030. En total son 17 os obxectivos da Axenda da ONU 2030 e están divididos en 5 pilares fundamentais: persoas, prioridades, paz, alianzas e planeta. Dende o Fondo Galego de Cooperación destacan o papel clave dos concellos para cumplir co desenvolvemento sostible. Todos os obxectivos teñen metas que entroncan coas competencias locais e poden contribuir a que se xa unha realidade. De feito, en moitos deles veñen traballando, aínda que non lle poñan este nome, tanto cara ao interno dentro do propio municipio como uníndose en virtude do obxectivo 17, que é o das alianzas, en redes como o Fondo Galego de Cooperación, e apoiar o seu cumplimento naqueles países máis desfavorecidos. Vilagarcía é un exemplo de concello que xa cumplía con algúns dos obxectivos, pero non seguía os nomes da Axenda. Dende o municipio portugués agradeceron tanto a hospitalidade como o compromiso da Vila do Salnés. Pela grande generosidade e pela vontade e pela coragem de estar estes 2 dias a trabalhar connosco, porque reconhece a visão, a importância e os desafios que o desenvolvimento sustentável tem aquí para o Concello. A reunión serviu para que as dúas vilas irmandadas recuperasen as súas relacións. Ambos concellos xa traballan para levar a cabo proxectos conxuntos no futuro. O primeiro paso será unha visita do alcalde de Vilagarcía ao municipio portugués. En o último día da campaña electoral, o secretario xeral dos socialistas galegos visitou Vilagarcía para pedir o voto para Pedro Sánchez. Gonzalo Caballero defendeu que votar o PSOE é facer fronte a unha extrema dereita que quere eliminar a autonomía galega e recortar dereitos. O alcalde de Vilagarcía pediu o voto aos seus veciños, asegurando que votar aos socialistas permitirá levar a cabo os proxectos que o Concello necesita. O día da campaña electoral, os partidos políticos percorren os concellos para dar a coñecer a todos os veciños posibles as súas propostas electorais. Esta mañá achegouse a Vilagarcía o secretario xeral do PSDG. Gonzalo Caballero defendeu o voto ao Partido Socialista por ser a formación que máis protexe os cidadáns. O domingo hai que ir votar porque hai unhas eleccións moi importantes. A Galicia, os galegos e as galegas lles vai ben co goberno do Partido Socialista, porque subimos as pensións, porque subimos o salario mínimo interprofesional, porque defendemos os dereitos das mulleres, porque subimos os salarios dos empregados públicos. Un goberno socialista é unha garantía para a xente do día a día, para a xente do común, para manter posibilidades de vida, para ter un estado de benestar que axude na educación pública, na sanidade pública, nas pensións. Gonzalo Caballero pide tamén o voto para a súa formación para loitar contra a extrema dereita. As dereitas pactan coa extrema dereita e iso implica un risco que quere recortar liberdades políticas, que quere facer retroceder en dereitos sociais e que ademais quere eliminar
o autogoberno de Galicia. Pola súa banda, o alcalde de Vilagarcía pediu á poboación que vayan a votar porque senón outros decidirán no seu lugar. Alberto Varela defendeu o voto aos socialistas por ser o único partido que mira por Vilagarcía. Tivo que venir o goberno socialista a desbloquear obras moi importantes para Vilagarcía, como poder ser a Casa do Mar, e como vai a ser durante este mandato pois rematar ese paseo da praia, o noso paseo marítimo de Vilaxoán, os carrís bici que queremos implantar pola nosa cidade, e frente a isto, a experiencia durante estes anos foi a Xunta de Galicia que nos negou algo tan básico e tan elemental como é un centro de saúde. Así que o que lle pido aos veciños e veciñas de Vilagarcía é que agora de votar o domingo, agora de elexir a papeleta, pensen cal é a mellor papeleta para o futuro da nosa cidade de Vilagarcía. Os socialistas aseguraron que a súa intención non é buscar só o voto de esquerdas, senón tamén o voto do centro, do PP e de Cidadáns. O PSDG de Ribeira volve demandar a necesidade de contar cunha autoridade portuaria propia no municipio. Entenden os socialistas que se trata do porto de interese xeral máis importante de Galicia, polo que debería contar cun orzamento específico que recolla as súas necesidades. Non é a primeira vez que os socialistas formulan esta cuestión. Xa en xullo do pasado ano presentaron unha moción neste sentido. Agora demandan un acordo da corporación para instar á Xunta a realizar os trámites oportunos ante o Goberno Central para a consecución da autoridade portuaria. Consideran que suporía un importante pulo en materia de eficiencia, innovación tecnolóxica e accesibilidade de cara a garantir unha maior competitividade deste peirao de referencia. E aínda en Ribeira, o Executivo local vende dar luz verde á compra da antiga fábrica de salgadura da praia de Área Secada. As instalacións aséntanse nunha parcela ao borde do deslinde marítimo terrestre, no punto en que conectan os paseos do Touro e da Meixida. O obxectivo do goberno é completar o paseo litoral cunha área de tránsito. O proxecto contempla tamén a restauración das ruínas da antiga fábrica para a súa posta en valor como elemento de divulgación do patrimonio marítimo do concello. O importe desta compra ascende a preto de 70.000 euros, sufragados con cargo remanente de tesourería. Superados os trámites iniciais, tan só falta a formalización da operación ante notario. Viamos ao comezo das novas do día. 32.400.000 kilos de uva. Esta é a cifra definitiva coa que a denominación de orixe Rías Baixas dá por pechada a campaña deste ano. Con esta baixada do 16% de volume respecto do ano pasado, calcúlase que se poderán elaborar 22 millóns de litros de viño, unha contía que dentro do sector non saben se será suficiente para cubrir a demanda. Rías Baixas dá por rematado unha vendima que deixa un sabor agridoce. Das 4.000 hectáreas inscritas na denominación de orixe, recolléronse este ano 32.400.000 kilos de uva, unha cifra que supón unha baixada do 16% respecto do ano anterior. Es cierto que no todos los años podemos batir el récord en producción, porque la naturaleza es la que es. Este año hemos tenido una cosecha que la sensación que tenemos es de que no ha sido buena, pero bueno, yo puedo decir que es la media de producción de los últimos 10 años por hectárea, ¿eh? Luego no es una cosecha mala, lo que pasa es que las ventas han ido como tiros. A pesares deste optimismo, a DO ve con preocupación a produción estimada de 22 millóns de litros de viño que se poderán elaborar coa uva recollida. Esta contía non cobre os niveis de venda dos últimos anos. En as adegas apenas hai existencias de anos anteriores. ¿Qué es lo que hay que hacer? Pues mejorar, subir el valor, que es lo que estamos haciendo desde hace unos años. Este año hemos conseguido en exportación, en mercado nacional no tenemos datos, pero en exportación una subida del 3,3% en los precios medios de venta. Es algo muy difícil, no es muy fácil llegar a las lineales y a las cadenas de supermercados, de esto de restaurantes y supermercados, y decir que les vamos a subir un 3,5% el vino, ¿no? De manera que en años como este, lo que hay que hacer por parte de las bodegas es mejorar el valor. A meteoroloxía complicou a campaña deste ano. A brotación foi rápida e irregular, pero despois os cambios bruscos de temperatura en marzo e abril ralentizaron o viñedo. O forte vento tamén deixou a súa pegada, producindo danos nos primeiros gromos. As malas condicións meteorolóxicas tamén marcaron a floración e a purga, deixando acios pequenos e pouco compactos polo corremento de flor. Finalmente, a estabilidade climática de agosto e setembro permitiu un envero en boas condicións e unha vendima tranquila, deixando prever unha nada de calidade e moi aromática.
Cambados prepara o seu programa de actos para conmemorar o Día da Violencia contra as mulleres. O goberno local quere darlle este ano un carácter transversal ao traballo a prol da erradicación desta lacra, implicando a concellerías como a de Enoturismo. Este departamento vai organizar un paseo entre viñedos que vai ter un carácter benéfico. Cambados ten todo a punto para conmemorar o Día contra a Violencia Machista. Este ano o Concello quere darlle a estes actos un carácter transversal, implicando as diferentes áreas do goberno local. A igualdade non solamente, ou a Concellería de Igualdade non solamente se ten que enfocar a un determinado número pechado de actividades, senón que existen outras concellerías, outras actividades, outras asociacións que ao mellor a priori poderían non ter que ver ou ter relación co que a propia loita contra a violencia de xénero, sen embargo, aquí estamos. Unha das concellerías que se suma desta volta ás iniciativas é a de Enoturismo. Ese departamento organiza o vindeiro 17 un paseo entre viñedos en beneficio da asociación Esmar. Nesta actividade participan Adegas Condes de Albarei, Fundación Manolo Paz, Asociación Mulleres Rurais de Castrelo, As Saíñas, e tamén a asociación Esmar Non á Violencia, a cal irá destinada pois o que se recaude con esta actividade. O programa inclúe unha charla sobre novas iniciativas na loita contra a violencia de xénero e actividades destinadas ao alumnado de secundaria dos centros educativos cambadeses. Son formacións en materia de diversidade. Educación en materia de diversidade, educación afectivo-sexual, é dicir, todo tipo de orientacións sexuais, diferentes tipos de métodos para prevenir tamén enfermedades de transmisión sexual e todo tipo de diversidade que, sobre todo, traballar no respeto, na empatía e na igualdade. Que os rapaces e rapazas saiban que teñen que respetar e que hai cada persoa diferente e cada persoa ten unha orientación sexual diferente, unha diversidade funcional diferente. O propio 25N, como é xa habitual, darase lectura ao manifesto institucional na Praza do Concello. 7 concesionarios da comarca do Barbanza participarán na primeira feira do automóbil híbrido eléctrico que se celebrará en Ribeira entre os días 15 e 17 deste mes de novembro. Durante toda esa fin de semana vais a instalar unha exposición na Praza de España. Poderánse probar eses modelos, ofertaránse tamén vehículos de ocasión. A Asociación de Empresarios de Ribeira decidiu organizar unha feira do automóvil para dar un empuxón ao sector tras a caída de ventas de vehículos. Entre os días 15 e 17 deste mes instalarase unha carpa na Praza de España, na que terán especial protagonismo os vehículos híbridos e eléctricos. Tamén haberá un espazo reservado para os vehículos de ocasión. Os días serán o 15, 16 e 17. O día 15 estará aberto desde as 4 da tarde hasta as 8 da noite. O sábado desde as 10 hasta as 8 da noite e o domingo desde as 10 hasta as 8 da noite. A entrada vai ser gratuita para todo o mundo. Ademais da promoción de vehículos menos contaminantes e respetuosos co medio ambiente, a feira contribuirá á dinamización económica da vila a través dos numerosos visitantes que atraen este tipo de eventos. Consideramos que con esta iniciativa conseguimos ao menos 3 objetivos, non? O primeiro é, como é a proba, é publicitar xa este tipo de coches, tanto híbridos como eléctricos, que sabemos que isto non ten volta atrás, non? O futuro vai por aí. Segundo, tamén colaborar ca mellora do medio ambiente, porque ao non ter CO2, non enviar a atmósfera CO2, pois tamén consideramos que é unha parte importante pois para colaborar en medio ambiente. E en tercer lugar tamén, desta maneira dinamizamos las calles e conseguimos pois atraer pois máis visitantes a nuestra ciudad e con ello pois colaboraremos tamén con o sector tanto de comercio, restauración e hostelería. A intención do Concello da patronal local é darlle continuidade a esta feira para convertela nunha cita anual. O talento dos alumnos do Instituto Francisco Asorei de Cambados queda demostrado de novo. Esta mañá entregáronse os premios da segunda edición do concurso Mar de Letras. Na ceremonia, os mestres aproveitaron a ocasión para animar a rapazada a que siga experimentando coa escritura. Abre os ollos de niña. Amodo, Sofía, amodo. Xa non temos 20 anos. Suba as escaleras de hogar que non hai presa. Temos tempo. Así, moi ben. Estamos facendo moi ben.
Lucía estuda nun colexio de Allariz e unha das galardoadas hoxe no concurso de poesía e relatos curtos Mar de Letras. A segunda edición deste certame que organiza o IES Francisco Asoria de Cambados rematou hoxe cunha cerimonia na que se entregaron os premios. Na edición deste ano participaron rapaces do propio instituto, pero tamén de outros puntos de Galicia, como Santiago Monforte. Dende o centro felicitan os participantes por terse atrevido a dalo paso. Escribir na intimidade do mesmo é unha cousa, pero facelo público é outra moi distinta. É como desnudarse un pouco, tanto os poetas como os escritores, como os músicos en certo xeito, sí que nos desnudamos un pouco porque amosamos o que levamos dentro. É dicir, estar espido non é estar sin roupa, é amosar os nosos sentimentos. No centro animan a mocidade a que participen nas vindeiras edicións. Traballamos cunha materia prima espectacular, boísima, e moitas veces personalmente teño a sensación de que ou non a aproveitamos dabondo ou non sabemos motivarvos porque a participación no mundo cultural, no mundo literario non é moi amplia. O certame celebrase dende o ano pasado, inda que xa se lle augura unha longa vida. Penso que esta segunda edición xa do concurso, da edición deste premio, pois ten unha relevancia simbólica importante, non solamente por celebrar tamén este ano o 60 cabo ano do pasamento de Ramón Cabanillas, sino porque tamén vai consolidando, pois pensamos que unha iniciativa moi boa que é a de fortalecer tamén a expresión artística literaria na lingua galega, na nosa lingua, non? Cada un dos galardoados vai recibir ademais dun trofeo, un diploma, un premio metálico. O Concello da Illa critica o borrador dos orzamentos da Xunta para 2020. O Goberno insular, a través do Grupo Socialista no Parlamento Galego, presentará unha serie de emendas ás contas para que se teñan en conta bellas reivindicacións da localidade. O Executivo local demanda, entre outras cuestións, o remate do carril bici na estrada de acceso por todo Xufre ou a mellora do mantemento das estradas de titularidade autonómica. O Concello de Noia súmase por segundo ano consecutivo á campaña de sensibilización en negro contra a violencia de xénero. O obxectivo é tinguir de negro o municipio ata o 25 de novembro a través dos escaparates dos comercios. Os interesados en participar poden recoller o material e a cartelería no Centro de Información á Muller ata o día 13 de novembro. Vila García planifica a limpeza de 6 regatos municipais para evitar inundacións. Aínda que se trata dunha competencia de Augas de Galicia, o Concello asume un ano máis estas tarefas como colaboración co ente autonómico. Os operarios municipais encargaránse de despexar o leito do Con, no treito da Coca e do regato Santa Mariña, Lomba, Tripeira, Faxilde e a Torre. A Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal organiza unha nova exposición na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. A mostra será neste caso de aeromodelismo. A súa inauguración será o vindeiro luns ás 8 da noite. As maquetas pertencentes ao Club de Aeromodelismo Furacán poderán visitarse ata finais de mes. Un proxecto da Asociación Amarcarril vén de ser recoñecido no marco do 6º Congreso da Rede Española de Mulleres no Sector Pesqueiro. O colectivo está a traballar nunha iniciativa de inclusión social e igualdade de oportunidades. Canda entidade carrilexa tamén foron distinguidos outros 6 proxectos pertencentes a outras tantas asociacións de mulleres que traballan no mar. A Biblioteca Municipal de Ribeira acolle unha exposición sobre os premios Nobel de Literatura en lingua hispánica. Os interesados en visitala poden facelo ata o vindeiro xoves día 14, cando o profesor Xavier López Márquez clausurará a mostra cunha charla coloquio. Cunhas imaxes desta exposición aproveitamos para facer unha pausa para a publicidade. De contado, estamos de volta coas noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora.